Liga Profesional Norteamericana volta a mañás dos sábados para ofrecervos desde o Fórum o partido que van a disputar Lakers, que visten polo tanto de amarelo, e Utah Jazz, que o vai a facer, como estades vendo, de azul. O quinteto de Karl Malone formado inicialmente John Stockton, Jeff Malone, Theodore Edwards, Karl Malone e Mark Eaton. Por parte dos Lakers, Seattle Treat, Byron Scott, Vlado Divac, Elden Campbell e AC Green. Primeiro tiro errado polo equipo de Utah, o rebote defensivo para Elden Campbell. Buscou rapidamente a Seattle Treat, ese dorsal número 3 que dirixe o equipo dos Lakers. Aí veíamos AC Green, Treat, unha das máximas figuras, por non decir a máis rutilante deste equipo. Convertiuse o yugoslavo Vlado Divac, para ser máis exacto, serbio, que vai facer equipo na Olimpiada de Barcelona, nada menos que con Danilovic e compañía, Georgievich, que veñen de proclamarse campións de Europa de clubes, o Partizan de Belgrado, que derrotou nunha final magnífica o Juventud de Badalona. A falta persoal, a primeira do partido para Elden Campbell. Segundo lanzamento convertido, Vlado Divac, que xa sacou de fondo. Aí temos precisamente o xogador serbio, vai buscar un lanzamento que na Liga FIBA sería de 3 puntos a canastra de Vlado Divac, 2 puntos pros Lakers, o marcador empatado a 2. E aí temos xa a John Stockton dirixindo operacións de Utah. Que bonito ese movimento para acabar o carteiro Karl Malone, conseguindo canastra primeira en xogo dos Jazz. Aí temos a Byron Scott buscando nese poste medio, bonito movimento e a canastra de AC Green. Sacou rápido Utah, que ten un dos homes máis altos da liga nas súas filas, ese dorsal número 53, Mark Eaton. Stockton, 24, Jeff Malone, lanzamento non entra, rebote conseguido por Campbell, que xa buscou rapidamente a Seattle Treat. Balón picado, aí está para AC Green, recuperou Jazz. Stockton, que bonita filigrana que acaba de facer Edwards. Finalmente o balón aí para un dos convocados para as Olimpiadas, o carteiro Karl Malone, un dos homes que máis desexosos está de xogar unha Olimpiada, e foi un dos que empezou o movimento pro-profesional para que acudiran a Barcelona. Ese lanzamento moi pasado, rebote pro carteiro, busca a John Stockton, esta asistencia, intentaba asistir a Theodore Edwards. Rebote Lakers, a canastra de Seattle Treat. Ese base veterano de 89, 30 anos, que ten a difícil misión de facer esquecer nesta temporada Magic Johnson, un equipo dos Lakers que definitivamente non se clasifica para disputar os play-off nesta temporada, logo de moitas campañas sin que isto acontecera. Si pide balón desesperadamente Divac, e isto, como podedes ver, é refrexo de que no Fórum, como se pode apreciar claramente, hai inmensidade de localidades baleiras. Cando está todo totalmente vendido para moitos anos, como podedes ver, os afeccionados non acuden ao Fórum, a pesares de que os Jazz de Utah, a priori, é un rival atraínte. Houbo canastra de Malone, o marcador en empate a 8. Treat busca a Byron Scott, sacou para Treat, o lanzamento deste convertido. Non é habitual presenciar esa imaxe dos graderíos do Fórum, uns graderíos realmente con aspecto desolador. Aí vemos esa acción que se saldou coa caída de Treat, pero houve falta persoal do base dos Lakers sobre John Stockton. Xa se sacou de banda, aí está precisamente Stockton
Atención ese balón que lle acaba de roubar Lakers o equipo dos Jazz. E agora a contestación de Stockton a acción anterior. A falta do base dos Jazz sobre Thrift. Deberá Mike Dunleavy de levar a cabo un proceso de reestructuración deste equipo, unha reestructuración que se quere facer precisamente ao redor de Sony que acaba de anotar Vlado Divac, para voltar a levar os Lakers o máis alto da Liga Profesional Norteamericana e de facer esquecer dunha vez por todas o fantasma de Magic Johnson. A canastra foi de Mark Keaton. O marcador en 10-12 neste primeiro cuarto, cando menos nos primeiros compases, manteñen a vantaxe Lakers. A esta Threat, buscando a Vlado Divac, que saca fora a Mark Keaton. Divac é un home que pode sacar moita rentabilidade ao seu emparellamento co xigante de Utah, posto que vai moi ben un contra un de cara ao aro. Eaton é un xogador moi lento, e como Eaton non saia fora a taparlle o tiro a Divac, este pode efectuar lanzamentos cómodos desde 6-7 metros con gran efectividade. Se este sale fora, Lakers estaría en disposición de dominar o rebote ofensivo ou cando menos facerlle moito dano a Utah. Hai balón pro equipo dos Jazz por falta persoal de Vlado Divac. Hai tempo morto con ese empate a 12 tantos no primeiro cuarto de partido. Aí vemos a Mike Dunleavy, un home que ten que estar certamente preocupado polo futuro que lle agarda o seu equipo nos vindeiros anos. Como dicían, non están acostumbrados nos Ángeles al que os Lakers non estén presentes nun playoff, e iso notase evidentemente na resposta dos afeccionados, que hoxe, como se pode apreciar, pois son máis ben escasos no Fórum de Los Ángeles. Sacou de fondo o equipo dos Jazz, John Stockton. Dificultades para encontrar unha liña de pase. Finalmente encontrou a Jeff Malone. O lanzamento deste convertido coloca por diante os Jazz 14-12. Pero aí temos a Campbell buscando a Vlado Divac. Byron Scott, balón dentro, perfecto. AC Green, que bonito movimento de AC Green. Anotou, sacou a falta de Mark Keaton. Por lo tanto, vai a dispoñer dun tiro adicional. Tamén pudo haber falta na acción anterior sobre AC Green. Non o entenderon así os árbitros. Deron por boa canastra do dorsal 45 dos Lakers, que volta a colocar co adicional por diante o seu equipo 14-15. Theodore Edwards buscou aí ese dorsal número 32, o carteiro Karl Malone, a quen Divac lle rouba o balón, e aí está perfecta a canastra de Vlado Divac. (14-17), pouco máis de 5 minutos para a conclusión do primeiro cuarto. Que bonito o que acaba de realizar o equipo de Utah, esa acción ofensiva que rematou en canastra. AC Green buscando a Threat. Esta Campbell, dificultades para Campbell. Restan 4 segundos de posesión. Campbell debe de tirar un segundo, esgotouse. John Stockton, como podemos ver no tempo morto, quedouse no banco. Segundo o seu adestrador Jerry Sloan, non realizara unha, cando menos na súa opinión, boa dirección de equipo. E
E aí está o lanzamento convertido por Jeff Malone. Ese balón longo que ia encamiñado a Byron Scott non encontrou o seu destino inicial. O lanzamento fora a cargo de Vlado Divac. Así pois, como foi directamente desde a liña de fondo, sacará desde esa mesma posición o equipo de Utah. Atención a esa bola que pode recuperar Lakers. Velaí está Byron Scott, machacou o aro contrario, despista agora. Foi dos Jazz de Utah, 18-19. Jeff Malone, a quen lle roba Threet o balón. Vamos a ver o contraataque. Stockton deberá devolver a pista. Están tendo moitísimos erros os xogadores de Utah desde que o seu base quedouse sentado no banco logo de tempo morto. Un tempo morto que ten que solicitar agora o adestrador dos Jazz. A entrada de Corbin a pista co dorsal número 23 sustituindo a John Stockton non deu evidentemente o resultado que preveía Jerry Sloan. Vai ser reanudado o partido. Lembramos que estamos no primeiro cuarto, con 5 balóns perdidos pro equipo de Utah, 3 pros Lakers. Jeff Malone aí con Corbin. O lanzamento de Karl Malone, o balón para Vlado Divac. Atención ao contraataque, Byron Scott, ataque. Ataque sobre Theodore Edwards, que ben gañou a posición o dorsal número 30 de Utah. Colocouse perfectamente diante de Byron Scott. Este tirou con el cando entraba directo a canastra contraria. Aí temos a Karl Malone, lanzamento que convirte sen maiores problemas. Probablemente un dos mellores xogadores que hai na Liga Profesional Norteamericana nestes momentos, Karl Malone. E do que, insisto, teremos oportunidade de verlo evolucionar nas Olimpiadas de Barcelona. Aí está, Malone, número 32. Busca a Mark Eaton. Balón que vai a parar as mans de Corbin, o lanzamento deste convertido. Mantense a igualdade na recta final deste primeiro cuarto, 22-23, pouco máis de 2 minutos para a conclusión do mesmo. Ainda non realizaron trocos os Lakers, mantén Dunleavy o mesmo quinteto. Divac non anota. Rebote poderoso para Karl Malone, busca outro Malone do equipo, a Jeff Malone. Este a Corbin que se pasou. Non houve entendimento agora entre Jeff Malone e Corbin. E o balón directamente pola liña de banda. 22-23 e hai novo tempo morto a falta de 2:13 para a conclusión do primeiro cuarto. Byron Scott, vamos a ver se apreciamos algún troco. Ese Byron Scott, outro era Street, evidentemente. Se apreciamos algún troco nos Lakers, de momento está AC Green, Byron Scott, Street e Vlado Divac. Haberá que ver se Campbell é outro xogador en pista. No, entrou con número 20 Terry Teagle. No tempo morto tamén se reincorporou John Stockton, a quen veíamos aí ese lanzamento convertido por Corbin, que se quedou en pista. Dorsal número 23, así que probablemente Jeff Malone fose o sustituído polo adestrador dos Jazz. No, Jeff Malone tamén está. Quen se quedou foi Theodore Edwards, dorsal número 30. Rebote Karl Malone para Mark Eaton, balón perdido polo xigantón de Utah. Atención ao lanzamento convertido por Threet, logo do tremendo erro dos Jazz, que están perdendo moitísimos balóns este primeiro cuarto.
24-27, último minuto do primeiro cuarto. Mark Eaton, o seu movimento preferido dentro da zona, ahora errou nese semigancho. Como ven, hai 7 balóns perdidos. Utah, lanzamento, Teagle, non entra, balón Eaton. Stockton, de 3, non entra. Rebote perfecto de Corbin. Divac queixase de que estaba totalmente parado cando quería taponar esa acción de Corbin, que semella como se mancara. E aí viron a acción defensiva do serbio, que foi interpretada como a falta persoal. Si anota segundo tiro Tyrone Corbin, sacou de fondo Lakers. (26-27) mantén a vantaxe Lakers. Terry Teagle, desgótase posesión, lanzamento que non entra, rebote AC Green. Vai a buscar un último ataque neste primeiro cuarto Lakers. Pide balón Threat, aí está. Para Vlado Divac en poste medio, que ben vivo AC Green. O lanzamento deste moi forzado, que daba aínda tempo. Agora xa non. Remata este primeiro cuarto con un marcador realmente apretado entre os equipos de Utah Jazz e de Lakers, pero unha vantaxe de un punto pro conxunto local por 26-27. Aí vemos o banquiño de Lakers cun protagonista especial que, aínda que vestido de amarelo, o que leva é un polo de andar pola rúa, non para xogar. Era James Worthy, que está lesionado, baixa no equipo. Bocanastra de AC Green, 26-29. Sen lugar a dúbidas, esta non é a temporada dos Lakers. Primeiro caeu do equipo Magic Johnson, tremendas causas que todos coñecemos. Tamén moito tempo lesionado Vlado Divac. Worthy lesionouse tamén. Un cúmulo de desastres, sen lugar a dúbidas, por equipo californiano, que os separaron, como dicía, dos playoff, dos que se ven aloxados por primeira vez desde que Magic Johnson está no equipo. Aí houbo canastra de Tyrone Corbin, 28-29. Acción moi revolucionada en exceso de Elden Campbell. Non conseguiu anotar. Atención a Stockton, eso sí vai a entrar, no. O rebote poderoso, pero moi malo lanzamento de Theodore Edwards. Balón Lakers. Street. Moi electrizante este base, pero a verdade é que aporta bastante pouco na dirección de equipo de Lakers. Atención a bola que recuperaron os de Utah. Vaya gorro que lle acaban de poñer a Edwards. Consigue levantar a bola finalmente e anotar. O autor do tapón fora Campbell. Utah colócase por diante 30-29. 2 minutos do segundo cuarto. Threat, lanzamento convertido. Stockton. Quedouse, como pudestes comprobar, Vlado Divac no banco no inicio do segundo cuarto. Quen anotou agora foi Karl Malone. Tamén se quedou no banquiño dos Jazz Mark Eaton. Atención a ese lanzamento tamén convertido por Threat. 32-33. Alternativas agora nesta fase de partido. A contestación de Stone. Bueno, están os dous bases nun tú a miña
un auténtico mao a mao. Neste segundo cuarto, aí os temos emparellados a Thread e a John Stockton. Houve falta sobre Terry Tiggle. E hai tempo morto. Pode Tiggle voltar a colocar o seu equipo por diante no marcador. Para iso, evidentemente, deberá de anotar os 2 tiros libres. Entrou en pista novamente Vlado Divac. Aí vemos os números nos últimos 9 partidos de Tiggle, unha media de 14 puntos, unha porcentaxe realmente alta, un 70 algo por cento para Tiggle. A contestación aí estivo a cargo de Malone. Está tamén Eaton en pista. Vemos tamén o número 34, Tony Smith-Halland, por parte de Lakers. Homes non habituais neste equipo, pero que, como dicía, por mor das lesións, están collendo protagonismo real no conxunto de Lakers. Os homes que saliron desde o banco, 12 puntos anotaron por os Jazz, tan só un para Lakers. No, vaya bola que lle daban aí a Tiggle. Ilegal, segundo criterio arbitral. Jazz en campo de ataque, recibiu en poste medio. Vemos aí o lanzamento malo de Edwards, balón directamente ás mans da defensa de Lakers, que está xa en campo de ataque, dirixindo operacións Smith-Halland, a quen lle roban o balón. Vamos a ver ese contraataque, quedouse curto na bandexa Tyron Corbin. Recuperou Lakers en campo de ataque. Byron Scott, que malo partido, nunha fase realmente mala. Divac non se atreve a tirar o serbio, asiste a Terry Tiggle. Hai falta clara de Mike Brown, número 40, que tamén está en pista polos Jazz. Anotó Tiggle el primeiro tiro. Lleva na temporada unha media de 10 puntos e 2 rebotes por partido. Stockton buscando aí a Edwards. Eaton, que ben cortou esa liña de pase. Terry Tiggle, vamos a ver, asistencia a Divac, este que non se atreviu co xigantón Eaton. E a ver que é o que se lle pitou, supoñemos que falta sobre Byron Scott, penso que foi. Smith-Halland a piques de perder. Campbell, Tiggle, fixose un sitio polo lado de Mark Eaton, a canastra que se dá por boa, e aí temos a Dunleavy disposto a dialogar cos seus homes no tempo morto. 5 minutos de segundo cuarto, 36-36. A Stockton meteu ya mal Smith-Halland, dificultades para os Jazz, que perden un novo balón.
mantense ese empate desde o tempo morto. Smith Haaland trata de buscar un sitio, lanzamento de Campbell, non vai a entrar. Fixeronlle falta concretamente Mike Brown. A quen vemos aí realmente sudoroso. Primeiro tiro convertido. El de Campbell leva por partido 6 puntos, 5 rebotes, unha media de 22 minutos nesta campaña. Xogou 7 minutos a pasada temporada. Non anota segundo tiro, rebote. Mark Eaton buscou rapidamente a John Stockton. 36-37, domina de un punto Lakers. Eso evidentemente non é diferencia. Vanlle facer o trap. O xogador de Utah conseguiu sacar o tiro, non entrou, rebote controlou no Campbell, busca rapidamente a Smith Haaland. Este que se coloca xa en campo de ataque. Aí está ao lado Divac, picando o balón realmente complicado para AC Green, que entrou logo de tempo morto. 4 segundos de posesión, ese tiro vale 3 puntos, non vai a entrar, rebote AC Green. Voltan os 24 segundos de posesión para Lakers. Byron Scott tentaba meter un balón picado para AC Green, defensa de anticipación, neste caso de Tyron Corbin. Balón de fondo Lakers. Divac. Non entrou o lanzamento do lado Divac, o rebote para Karl Malone, busca rápidamente a John Stockton, cruza campo de ataque. 17 rebotes Jazz, 12 Lakers no cuarto que levamos de partido e parte deste segundo. Houbo falta de Smith Haaland. Este Tony Smith Haaland evidentemente acurtou o seu apelido para aparecer na NBA co nome de Smith, nome realmente vulgar en Estados Unidos, pero pouco frecuente entre os xogadores profesionais de baloncesto. A verdade é que así que se nos veñan á memoria Kenny Smith e pouco máis. Aí estivo a canastra do carteiro de Utah, asistencia coma non de John Stockton. 38-37, domina Utah. Byron Scott, canastra de Byron Scott, novamente 38-39, un arriba Lakers. Stockton. Karl Malone. Lanzamento que non entra, rebote ofensivo. Isto sí é preocupante de Jeff Malone, e a canastra do propio Jeff Malone. Threat. Byron Scott no bloqueo ao lado Divac. Quere balón Divac, aí va a recibir. Despistoso serbio, roubou a carteira Jeff Malone. Aí está o contraataque dos Jazz, ca canastra de Karl Malone. Inapelable, chegaron 3 xogadores dos Jazz ao contraataque. E pola terceira rúa entraba Karl Malone, que é completamente imposible de parar nas transicións ofensivas. Aí está o lanzamento de Threat convertido. Tres e medio pro descanso do partido. 42 Utah, 41 Lakers. Jeff Malone. Sairá Stockton a recibir. Aí está, na perpendicular do aro. Todo o mundo estaba parado porque o xogo tamén estaba por falta persoal. Polo tanto non vale esa canastra. Jeff Malone pon cara de non creelo. Habrá que ver a quen lle pitan a falta. Esta é a acción anterior do balón que pide Divac. E como aí se queda, el di que porque o agarrou Tyron Corbin. Jeff Malone, perdón, John Stockton, picando o balón aí, que perde ese número 30
Tratábase de Theodore Edwards, pero recuperou Utah. Carmalón para dentro. Aí está a canastra do Carteiro, que distancia o seu equipo ca máxima vantaxe do partido, 44-41. Frit. Divac. Tapón de Mark Eaton, que bonito movimento de Divac, non anotou. Agora o rebote para John Stockton, a velocidade do base de Utah, que se vai a ter que parar, agardar a chegada de Mark Eaton, ainda non se produciu. E a falta de Divac sobre Carmalón. Aí, tempo morto de Mike Dunleavy. Esa é a acción anterior da última canastra de Carmalón. O marcador está en 44-41. 2.25 pro descanso. Vai a dispoñer de tiros Carmalón. Aí está cando se reanuda o partido. Unha impresionante serie que leva de 9 canastras de 11 intentos no partido de hoxe, moi por riba evidentemente da media que leva en toda a temporada, que está ao redor do 50%. Saber cal é a frase que repite unha e outra vez Carmalón antes de executar tiros libres, sempre as mesmas verbas, indefectible. Campbell buscou a Divac. No, o que lanza é Campbell, o pase era Dizzy Green. E a falta personal sobre Elden Campbell. Una falta de Mark Eaton. Primer tiro curto. Segundo tiro tampouco entrou, rebote para o xigantón Eaton. John Stockton. Edwards. Malón. Pelotazo tremendo. Sacarán Lakers. Equiparan os equipos estadísticas en canto a balóns perdidos. 12 Utah. 11 Lakers. A esta Divac buscando o número 4 Byron Scott, Vlado Divac, que ben se foi de Mark Eaton para remontar perfectamente liña de fondo e a aro pasado machacada esa canasta que coloca no marcador 46-43. Malón. Stockton. Se ve con Malón, John Malón, motor, rebote, free. Vai ser rápido contraataque, lanzamiento de Frit, balón para Byron Scott. Dizzy Green convertindo canastra. Iba perdendo de 5 Lakers, colocouse en punto. Estamos no último minuto desta primeira metade. E aí temos a Stockton, lanzamento forzado, hai falta de Dizzy Green.
Esa última canastra de Divac, qué bonito movimiento do xogador serbio nacido en Belgrado. Que sea falta que quitaron os árbitros. Novo tempo morto. Por debaixo John Stockton da súa media, leva 2 puntos no partido de hoxe, momento acredita 16 e leva acreditados 16 ao longo da temporada. Divac de 3 non entrou, rebote controlado por Mike Brown, número 40. Stockton, Brown, canastra de Brown. Este pode ser o último ataque da primeira metade. Bonita asistencia de Vlado Divac para Easy Green. Esgotará posesión Utah. Stockton de 3. Non toca apenas aro. 3 segundos, 2 segundos. Final do segundo cuarto. Por lo tanto, final desta primeira metade de partido. A vantaxe cando chegamos ao descanso pro equipo de Utah. Estamos vendo a repetición desa última cases con 14 puntos, pero máximo anotador do partido Karl Malone con 20. Unha serie espléndida do carteiro que está facendo realmente moito dano o equipo de Lakers, que xa puxo o balón en movimento. Aí temos a Street, o bloqueo de Vlado Divac. A continuación de Street, Divac que leva 8 puntos, non anota, pero non perde posesión Lakers. Byron Scott. Street imprimindo velocidade, esgótase posesión 4 segundos. Byron Scott debe de tirar no último segundo, dentro. A canastra de Lakers a cargo do seu número 4, Byron Scott, acorta ese marcador ata a mínima diferencia, 49-48, un punto arriba Lakers. Problemas no control para Jeff Malone. John Stockton pide balón, Karl Malone, aí recibe, saca balón fora, ese tiro vale 3 puntos, tripla que acaba de convertir Theodore Edwards, que coloca 2 puntos arriba o seu equipo, 51-49. Inicio trepidante de segunda metade, que ben se foi da marca de John Stockton. Sidal Street anotando 2 novos puntos para o seu equipo. 5-1, partido tremendamente igualado. Karl Malone, balón interior, que despiste defensivo, perfecta asistencia de Karl Malone, que bonita canastra de Theodore Edwards. Novamente se colocaron os Jazz 2 puntos arriba. Divac, Byron Scott, amaga lanzamento Byron Scott, que pase tan comprometido para Campbell, esgótase posesión 4 segundos. Street, lanzamento rápido, non vai a entrar, rebote Divac. Quixo pasar a Easy Green, o pase a verdade que non foi realmente moi bo, pero a verdade que tampouco estaba excesivamente atento Easy Green. Balón Jazz que poden irse de 4 puntos se anotan ese lanzamento. Non o fixo así Marquiton. Atención a John Stockton, rouboulle balón a Easy Green. Stockton, que de balón Karl Malone, aí recibe, vamos a ver. Hai falta persoal, creemos que de Vlado Divac na axuda. Esa posición pro pase picado perfecto que recibiu Karl Malone. Sufriu a falta de Vlado Divac na axuda defensiva. Primeiro tiro errado.
Divac parece ser que vaya a ser sustituido. E aí está novamente o perfecto pase que non debía de chegar nunca así al Threat. Quería que ter basculado un pouco máis para a súa esquerda para tapar esa liña de pase. Efectivamente Divac foi ao banco. Saliu Jack Halley, número 54, pero aí está na súa sustitución. 5-4-5-1. 3 puntos arriba Utah. Balón para o recién incorporado Halley. Non entrou ese lanzamento. Vamos a ver, rebote que vai parar as mãos de John Stockton. Vai a dirixir contraataque. Que bonito ese pase picado de Stockton. Non entendeu Jeff Malone. Perdeuse pola liña de fondo. Sidal Threat. Busca acción individual. Balón para Byron Scott. Quedouse emparellado con John Stockton. Halley para a liña de fondo. Lanzamento non entrou, caeulle nas mans a Mark Eaton. A velocidade de John Stockton. Rebote Easy Green. E vamos a ver, indícase falta sobre Stockton. No, finalmente no. Vimos ver a repetición de esa acción. Pudo ter pitado todo o contrario, falta de Stockton. Byron Scott, Halley. Ninguén sabe tapar o tiro de Halley, evidentemente desde esa posición de 7-25. Bocanastra de Byron Scott. 54-53. Un punto arriba Utah. Ahí está lanzando e anotando Jeff Malone. Byron Scott. Halley. Perdón, Threat. Muchas veces por eso le perdemos disculpas. Muy difícil na primeira impresión seguindo unha transmisión desde un monitor poder apreciar, sobre todo nese plano cenital que nos ofrecían a numeración dos xogadores. Ese lanzamento foi de Threat. Atención o contraataque de Utah. Rebote Byron Scott. Atención a Edwards que se agarra a súa perna dereita. Byron Scott que lanza, convirte en canastra. Edwards totalmente recuperado, quedara de Palomeiro. Aí está aguantando posesión ata que chegue John Stockton. 56-55. Edwards de 2. Non entra. Rebote Jeff Malone. Stockton. Balón para Karl Malone, que aí pivota perfectamente. Atención a posición da perna de Karl Malone cando caía. De todos os xeitos non sucedeu nada. El reclamaba a falta. Non o entenderon así os árbitros. Aí está a repetición. Balón de fondo Utah. Saca Karl Malone. Busca a Mark Eaton. Jeff Malone. Balón Edwards. Jeff Malone. Canastra de Jeff Malone. Sacó rápidamente Halley. O contraataque de Lakers. Threat buscando a Campbell. 58-55, perden de 3 puntos o equipo local, o equipo de Los Ángeles Lakers. Atención a esa bola, recupera Stockton, a quen se lle cae encima Threat na ansia por recuperar balón. Hai falta persoal sobre Stockton e tempo morto de Mike Dunleavy, porque novamente se van no marcador os Jazz. Aí vemos a Irving Magic Johnson, comentarista deste partido para a televisión norteamericana. Sen lugar a dúbidas, un auténtico comentarista de luxo. Sobre todo, gran coñecedor, fundamentalmente, do que aínda é o seu equipo, Los Ángeles Lakers.
Karl Malone quedouse curto no lanzamento, rebote Edwards. Jeff Malone manteñen quintetos titulares en pista, solamente Vlado Divac está no banco, sustituido por Jack Haley, que é precisamente quen vai sacar de fondo. Fóronse de 5 os Jazz. Byron Scott, dificultades para Lakers. Sheldon Campbell, 4 segundos, 3 de posesión, canastra de Byron Scott. No límite conseguiu anotar o base escolta de Lakers, 60-57, menos de 6 para a conclusión do terceiro cuarto. Stockton, Edwards, canastra de Edwards. Está na dirección de equipo Smith-Halland, Tony Smith-Halland por parte de Lakers con número 34. Aquí o veremos de costas en primeiro plano. Aí está outro dos grandes ausentes neste partido, esquecerámonos del anteriormente, Sam Perkins, evidentemente, outro lesionado na nómina dos Lakers, o que fai caer tremendamente o potencial do equipo anxelino. Vaya falta que acaban de facer, concretamente foi ese número 30, Theodore Edwards. Penso que era Byron Scott, haberá que ver. A pique se estivo incluso mesmo, de anotar. Aí está a repetición logo da falta de Edwards. Primeiro tiro convertido. Vai ao banco Edwards. Segundo tiro que tamén transforma Byron Scott. E aí temos a John Stockton, campo de ataque, dirixindo agora o seu equipo polo Duncan Haley. Malone, que se enfada con Jack Haley, soltoulle un zarpazo o carteiro a Haley, este que nin se inmuta. Haberá que ver se ese poder de intimidación de Karl Malone surge efecto. Aí está recibindo agora emparellado con AC Green. Stockton, que se vai para dentro, balón, non vai a entrar. O rebote controlado por Utah, concretamente polo outro Malone, Jeff Malone. Hubo falta, aí está, de Campbell. Hubo vela antes de AC Green. De todos los xeitos na liña de tiros Jeff Malone, que consiga anotar. Xa sacou de fondo, Jack Haley. Por aí temos a Smith-Halland dirixindo o ataque de Lakers. Acción individual, non anota. AC Green o rebote, tampouco consiga anotar, pero sí conseguiu sacar a falta persoal. Aí falta técnica. Cando menos vimos a un árbitro sinalando, supoñemos que sería sobre Stockton, porque as cámaras de televisión céntranse sobre o base de Utah.
Vamos a ver na liña de tiros para efectuar o lanzamento da técnica. Aí está Byron Scott, que anota o lanzamento. Efectivamente a falta técnica debe de ser a John Stockton. E agora vai ser reanudar o partido en sí cos lanzamentos de AC Green. Primeiro convertido. Esa acción repetida. Anotó tamén segundo tiro AC Green. Se sacou de fondo, perdón. Utah, marcador en 65-62. Estreitas esa diferencia, ainda favorable de 3 os Jazz, que está en posición de balón, por lo tanto pode ampliar a diferencia. Aí está a canastra perfecta a cargo de Jeff Malone. (6-7, 6-2). Smith, Halley emparellado con Mark Eaton. Vamos a ver que a pique se está de robar Halley, perdón, de perder Halley, de que lle roben o balón para ser máis exactos. Debería de entrar no lado de Divac en pista, porque a verdade é que lle dá bastante máis seguridade tanto ao ataque como a defensa dos Lakers. Quen entrou é Tyrone Corbin, ese número 23, que foi o que cometeu precisamente a primeira falta persoal, a súa primeira falta persoal, neste caso sobre Jack Halley. Conseguiu anotar segundo tiro libre. 67-63. Hai axudas constantes na defensa dos Lakers. O home que máis traballo fai neste sentido é precisamente Halley. Agora controlaron rebote en defensa Lakers. Vamos a ver esa acción. Halley, que sale despedido a falta de Mark Eaton. Como pon claramente Eaton a cadeira, despraza a Halley. Lanzamentos novamente para este xove xogador dos Lakers, que ata o momento leva unha de dúas en tiros libres. Bueno, aí temos a entrada en pista de Mike Brown, sustituindo a Mark Eaton. Halley, segundo tiro, rebote Malone. 67-63. Todo. Aí falta persoal. Debe de ser de AC Green, que se queda con cara como muy seria, como diciendo que por qué esa falta. En esa acción estamos viendo defensa sobre Tyrone Corbin. Que se vaya a línea de tiros libres. Muy curioso ver a John Stockton en posición de rebote luego de tiro libre. El Karl Malone está en la línea de tiros, evidentemente. A pesar de que o realizador norteamericano se fora sobre AC Green, me extraña que puxera a cara que poñese, porque sobre él non foi a falta, ou del, para ser máis exacto, senón a falta foi de Halley, que era o que estaba sin a marca de Karl Malone. Vemos a Vlado Divac de pé
o que fai presupoñer que o seu adestrador Mike Dunleavy debe de estar a piques de reincorporar o xogo. Marcador moi apretado, sempre favorable a Utah, 68-65. Atención ao lanzamento de Tyrone Corbin, non entrou. O rebote para Byron Scott, del mesmo subiu o balón, aí está Smith apoyándose na tabla, non vai a entrar. Rebote Karl Malone, busca outro Malone, a Jeff Malone por la esquerda, Ben Corbin que recibe balón e vaya manotazo que le acaban de dar en toda a cabeza a Corbin. Foi Halley que se vai directamente ao banco. Aí está efectivamente Brado Divac. Halley non se foi ao banco finalmente. Divac, habrá que ver en por qué entrou. Tamén entrou Sidal Street, penso que está en rebote, en posición de rebote. Efectivamente aí está con número 3. Vai dando entrada aos seus homes importantes Mike Dunleavy para tentar acurtar diferencias ao máximo nesta recta final do terceiro cuarto, entrar nos últimos 12 minutos sin que os xogadores dos Jazz se distancien excesivamente no marcador. Lanzamento que non entrou de Terry Tiggle, rebote que controla John Stockton, vai ser rapidamente o base de Utah o contraataque. Jeff Malone, falta en ataque. Esa falta foi cometida sobre Byron Scott. E vemos a Jeff Malone como se retira a posicións defensivas. A acción é esa que vamos a ir repetida. Bueno, aí está Tritt nesa xogada individual que convirte en canastra. Acurtan diferencias Lakers. Aí está Stockton. Vamos, cando menos todo non lo fai pensar así, a presenciar un final de partido, un último cuarto realmente emocionante e unha nova bola pro equipo de Lakers. A desesperación na banda de Utah. E esta acción anterior a cargo de Tritt. Que bonita esa bandexa que deixou o base número 3 a quen se lle pita. Ahora falta en ataque. Meteu a man cara ao rostro de John Stockton e cometeu aí, bueno, aquí non se ve absolutamente nada. Veíase na primeira toma bastante mellor, no que semellaba unha clara falta persoal. Vai ser Tritt ao banco, isto pode ser importante. Entrou novamente Smith. De momento aí temos a John Stockton, línea de fondo, pica perfectamente a bola para que consiga canastra, saca falta persoal Tyrone Corbin, nunha bonita asistencia a cargo de John Stockton. Aí está repetida, a falta foi de Terry Tiggle. Anotou adicional Corbin. Está realizando un bo partido hoxe Tyrone Corbin. Aí está Smith. O xogo está parado. Houve falta de Corbin. Bueno, o eu que se supón os xestos que esta realiza, posto que a televisión americana non recollía esa acción, pero vemos a Terry Tiggle na liña de tiros, devolveu polo tanto a acción o xogador de Utah. Anota Tiggle o primeiro tiro, e troco de posicións en rebote entre Jack Halley e Vlado Divac. Segundo tiro Terry Tiggle. Segundo tiro tamén convertido. Stockton. Atención a Stockton, que lle han roubado a carteira. Era concretamente Smith. Non puido controlar finalmente o balón. Non se entende que poidera haber falta persoal nesa acción.
E aí está novamente unha situación bastante complicada Utah, porque acaba de perder un novo balón que vai a poñer en movimento desde a banda o equipo dos Lakers. Smith. Teagle. Falta un ataque. Falta un ataque de Halley. Últimos segundos do terceiro cuarto. Aí está Stockton. Non haberá tempo para máis que esta posesión. Se apura ao máximo o equipo de Utah, que o vai facer. Bueno, vaya xogada, restan de todos estos 3 segundos. Stockton, lanzamento, vaya tripla que acaba de anotar Stockton. Reclama Divac que tería que ser de 2, pero a canastra dentro do tempo e ademais de 3 puntos. E se non, aprecien a repetición. Cando menos a mí pareceume realmente claro que estaba aí de 3 e dentro de tempo. Tripla de Stockton, 76-69, 7 puntos, máxima diferencia do partido. Desde o banco os homes dos Jazz anotaron 19 puntos, os Lakers bastantes menos. Último cuarto de partido, vamos a ver que o que dá de sí. De momento, aí temos ese primeiro lanzamento convertido. Mike Brown dá a máxima diferencia o equipo dos Jazz. Moi difícil se lle está poñendo o partido a Lakers. Perde de 9. No último cuarto, perdón, nos últimos segundos do terceiro cuarto foi onde se lle escaparon os Jazz aos Lakers. Acurtou diferencias de todos os xeitos o equipo de Mike Dunleavy, que se pon a 7 puntos. Edwards, Stockton. Pide balón Brown, vai a recibir, vela aí está, emparellado con Halley. Saca a bola fora de 3, tripla dos Jazz de Utah. A tripla a cargo de Edwards. Están machacando os Lakers. 81-71, máxima do partido. Estáse complicando moito nesa acción, ainda que foi o mesmo rebote. Easy Green debe de sacar fora. Aí está Divac. Avanza 3-4 pasos. Mal pase para Easy Green. Número 34, Smith. Divac, esgótase posesión. Deberán de buscar un lanzamento. Teagle. Ninguén quere facer faltas. Recuperan os Jazz. Isto pode ser definitivo. En menos de 2 minutos os Jazz rompen o partido. Isto é nos últimos 3 segundos do terceiro cuarto. E nos primeiros compases deste último taponou Halley. Hai falta, vamos a ver, en ataque sobre Stockton. Ese é o tremendo tapón de Halley anterior. Pero aí, na salida, Smith comete a falta en ataque. Entrou Thread, a quen quería protexer de faltas Mike Dunleavy, pero isto non pode ter máis tempo a este home no banco. Edwards, para dentro. Aí saliu Divac, intimidou ben e reboteou perfectamente o serbio. Balón que lle dá a Sidal Thread. Divac na liña de 3, vaise para dentro, no, saca fora para Thread. Lanzamento deste, moi forzado, pero anota. A 8 se colocaron Lakers. 9 minutos e medio para a conclusión. Hai canastra de Mark Eaton. Novamente 10 puntos arriba, 83-73. Thread. Vai o bloqueo Divac. Thread. Canastra de Thread. Está aportando moitísimos puntos o equipo Sidal Thread, pero non sirve para que este se poña por diante no marcador. 83-75.
Atención a Divac, puido ter roubado ese balón, recuperou Brown de todos os xeitos. Pide balón, aí está Marquiton recibindo un poste medio, ese lanzamento de Edwards non vai a entrar, rebote que ten que capturar e captura AC Green, vaise rápido Lakers ao contraataque que ben roubou ese pase cantado John Stockton, aí está Brown, vaya tapón de AC Green. Vamos a ver que é o que fai nesta acción ofensiva Lakers. De momento para o xogo Threat, busca Divac de 3, moi curto ese lanzamento de 3 a cargo do serbio. Balón de fondo Utah. Aí están os marcadores por cuartos. E vamos a ver, están os dous equipos errando constantemente os seus ataques. Agora o rebote para Campbell, que está tamén en pista. Houve un tempo morto logo do lanzamento de Vlado Divac. Aproveitou o adestrador de Lakers para facer cambios. E aí temos a Campbell que se vai para dentro con problemas no control. Vaya churro de canastra que acaba de anotar Campbell, pero de todos os xeitos suma 2 puntos. Colocáronse a 6 Lakers, 7,5 para o final. Apuran os de Los Ángeles en defensa. Houve falta sobre Marquiton de Campbell, que puido mesmo quedar mancado. Non este o churro de Campbell. E esta é a falta que ten que facer sobre Eaton. No, aí salto entre dos, non houve falta finalmente. A ver esa bola, consigue evitar Threat que se perda. E aí vai haber falta en ataque. Pois se hai falta en ataque de Threat, moito nos tememos que se vai ter que ir ao banco con 6 faltas, se non será a quinta. Vimos ver a repetición, aí debeuse de parar, dúbida, vaise para dentro, fai clara falta en ataque. No, pois é a quinta de Threat, vamos a ver. Agora hai falta de Campbell. Ainda non está en bonus o equipo de Utah, 83-77, son 6 de diferencia, pode ampliar Jazz. Vamos a ver, Karl Malone, problemas no control, salto entre dos. Terry Teagle e Karl Malone, evidentemente clara vantaxe do home dos Jazz. E evidentemente logo do salto o balón que favorece o equipo de Utah. Stockton. Jeff Malone, lanzamento non entra, leva moito tempo sen anotar o equipo visitante, consigue ahora por medio de Tyrone Corbin. Vanse novamente de 8 puntos, 6,5 para o final. Campbell, Caranastra. Está máis acertado Lakers que Utah na recta final do partido, onde que a diferencia sigue sendo favorable aos Jazz. Aí está Stockton, trataba de picar balón para Malone, non o conseguiu, recuperou Lakers, houve falta do propio Karl Malone. Probablemente Sloan solicite tempo morto se non lle pitan unha técnica por todas esas protestas. Xa lle deberon de pitar. Está tremendamente enfadado. O adestrador de Utah, como podemos ver. Vamos a ver agora na liña de tiros Byron Scott, lanzamento da técnica. Convertido.
Ahora sacará de banda Lakers, que se puxo a 5 puntos nos 6 últimos minutos. Vamos a ver si son capaces de acurtar máis diferencias. Threat, Byron Scott, lanzamento Campbell, canastra de Elden Campbell, que coloca o seu equipo máis preto no marcador a 3 puntos, 85-82. Menos de 6 minutos para a conclusión do partido. Stockton ten que anotar Utah. Esgótase posesión, vaya pelotazo de Karl Malone, rebote Vlado Divac, que ben protexe ese balón. Está nun tremendo bache ofensivo o equipo dos Jazz, e delo tense que aproveitar Lakers. Campbell, novamente na posición anterior, que bonito reverso de Campbell, canastra a cargo de Campbell, colócanse Lakers a tan só un punto de diferencia. Hai novo tempo morto de Utah. Tremendo parcial de 7-0 de Lakers. 85-84, tan só un punto necesita anotar como seña Jazz. Aí está a carraxe neste caso de Tyrone Corbin. 87-84, 5 últimos minutos para a conclusión. E o partido, tal e como anunciábamos, tremendamente igualado, aínda que despois dubidamos do mesmo cando os Jazz se foron de dedo. Reaccionaron ben Lakers. Vlado Divac anotando 6 metros, volta a colocar o seu equipo a tan só un punto. 87-86. Stockton, trap para Stockton, sale perfectamente. Aí está Corbin para Mark Keaton. Hai falta sobre o carteiro. Saca de banda a Jazz. Aí temos a Jeff Malone buscando a Stockton. Balón para Karl Malone, que pelexa aí duro, non anota, el mesmo vai a rebote, que perde. Saca de fondo Lakers. Xoga Lakers para empatar o partido. Threat, atención a Divac, que está por fora da línea de 3. Lanzamento de Threat que non entra. Vaya rebote que foi coller ao Theo Campbell. A falta persoal de Mark Keaton. Anota Campbell, primeiro tiro. ...12 puntos hoxe, leva unha media nesta temporada, leva 13 xa, casi a dobla dos que ten de media. Empatado partido a 3:47, 88-88. Vamos a ver a reacción do equipo de Utah, non pode agardar máis, ten que anotar como sexa, pero os lanzamentos son tremendamente forzados. Hai falta persoal, penso que de Campbell. Efectivamente, os lanzamentos, digo, son moi forzados de Utah. Reclama pasos Divac de Karl Malone, algo que conceden os árbitros. Bueno, balón para que se poñan por diante Lakers a 3:30 para o final. Threat, lanzamento de Threat, non entra. Novo rebote no ceo de Campbell, lanzamento deste que tampouco entra. Rebote Easy Green. Polo xesto do banco dos Lakers debe de ser falta de Divac. Aí temos a Stockton dando ese balón, liña de fondo que remonta. Vaya xogada máis tonta a cargo de Tyrone Corbin. Balón Lakers. Menos de 3 pro final. Aquí non quere ninguén desfacer a igualada, ou non se atreve, que é distinto. Byron Scott, bloqueo de Divac, perfecto. Pide a continuación Divac porque Mark Keaton quedouse con Byron Scott. É moi difícil meter un balón por riba de Mark Keaton, sobre todo para unha da talla de Scott. Balón Stockton, intercepta o propio Byron Scott, quere salir co balón controlado.
Vaya lío que hai formado, do que saca proveito Jeff Malone. John Stockton continúa empate a 88. Vamos a ver ese balón picado para Karl Malone. Hay falta sobre Karl Malone do lado derecho. Aí vemos a Malone como sempre recita esa frase xa ritual nel, anota os 2 tiros. ...90-88, vamos camiño dos 2 últimos minutos. Street, 90-90. Hai falta, vai a dispoñer de adicional, pode poñer por diante o seu equipo. Non entrou, rebote Malone. Empate a 90. Isto pode ter mesmo cheiro a prórroga de manterse esta igualdade. Jeff Malone, Karl Malone, Stockton, Karl Malone trata de facerse un sitio, encontrou o camiño de lanzamento pero non anota. Balón que controla Campbell, non, Byron Scott vai se ter que parar, chegou por atrás para roubar Tyrone Corbin pero non pudo controlar. Vai sacar de banda AC Green para Fred. Estaba Divac no bloqueo, novamente bloqueo de Divac, balón atrás para él, lanzamento, non entrou, rebote AC Green. Mantense a igualdade a 90, pouco máis dun minuto para a conclusión do partido. O que erre agora nos seus ataques pode ser crucial po partido, ninguén se pode permitir ese luxo. Divac, balón Campbell, a falta de Karl Malone. Debe de estarlle temblando aínda a man a Campbell logo do garrotazo tremendo que lle pegou o carteiro. Aí está o efecto. Os 2 tiros libres cerrados, a posibilidade de colocarse por diante, último minuto, pode colocarse por diante, como decía Jazz. Stockton evidentemente quere buscar o carteiro, a defensa por diante de AC Green, que bo balón lle deu Stockton a Karl Malone e a falta de Vlado Divac, que se vai directamente ao banco. Pensamos que era a 6ª falta. Haberá que comprobalo agora en posición de rebote. Anotou Malone primeiro tiro. Efectivamente, por aí non anda Vlado Divac, rebote Campbell. AC Green, Campbell, Street. A ver quenes son os outros 2 homes que compoñen o quinteto en pista por parte dos Lakers. Está efectivamente Terry Teagle sustituindo a Vlado Divac. Non entrou ese balón, pode ser definitivo. Esta acción pode ser definitiva. Necesita recuperar balón Lakers como sexa ou facer unha falta. Vamos a ver. Eaton machacou. E ademais fixeronlle falta, vai a dispoñer de tiro adicional. Isto evidentemente vai a ser definitivo. Errou tiro, balón, vamos a ver, controlado. Hai tempo morto por AC Green. Reanuda ese partido. Marcador 93-90. Necesita unha tripla Lakers para tentar provocar a prórroga. Vamos a ver Thread. Vai se quedar só. Lanzamento de AC Green. Vaya tapón de Karl Malone. Vaya tapón lle colocou Karl Malone a AC Green. Caeu por riba do público. Aí está a repetición. Tremendo. Tremendo tapón do carteiro. 3 segundos para buscar unha prórroga. Aí está Terry Teagle, non encontra unha liña de pase. Ese balón que se vai a perder. Último segundo. Balón que non entrou. A victoria final do equipo de Utah Jazz diante dos Lakers por un marcador de 93-90. Unha victoria que, como era de prever, se fraguou nos últimos segundos de partido.